Vale, bueno, pois inauguramos entón esta segunda xornada, este segundo coloquio con Elizabeth Oliveira e Eva Mejuto. Antes de nada voulle dar a palabra a Víctor González e a Lloia Blanco, Concellera de Igualdade, para que presenten eles o acto. Vale, muchas gracias. Muchas gracias. Simplemente voy a hacer lo mismo que el otro día, daros la bienvenida a vuestra casa. Lloia, esta es la segunda oportunidad en este ciclo de conferencias en las que, en colaboración con el Concello, pues estamos, con el Concello de Pontevedra, estamos acogiendo aquí en el Centro de la UNED una charla, una conversa sobre libros feministas, y que os damos la bienvenida al centro, os damos la bienvenida Eva, Elizabeth y Sara, y por supuesto a ti, a la UNED, en estas jornadas especiales. Consideraos en vuestra casa, consideraos con un trato preferente, por supuesto, en esta jornada, en esta presentación. Y no voy a hablar mucho más porque, entre otras cosas, se me empañan las gafas, pero sí que vuelvo a reiterar lo que decía el otro día, ¿no? Que es que sentíos a gusto porque esta es una universidad pública, abierta, y en la que el Concello forma parte de esta universidad en cuanto que forma parte del consorcio. Entonces, es para nosotros un placer que estéis aquí y muy bienvenidas a esta sesión esta tarde. Muchas gracias por estar aquí. Gracias, Víctor. Bueno, primeiro, boa tarde a todos e a todas. Grazas por lo que estades xa en directo, e hai un montón, creo, me acaban de decir, de xente inscrita para ver tamén en diferido. Gracias a Víctor, una vez más, igual que el miércoles pasado. Gracias, Josi, que la verdad tengo que decir que el miércoles pasado me encontré en mi casa, ¿eh? De hecho, me venía a quedar para 10 minutos, estuvimos más de una hora porque estábamos charlando como si estuviéramos en el salón de casa realmente, y eso lo hizo muchísimo más fácil, y estoy segura que hoy va a ser igual. Dar as grazas a Sara. Dende a Consellería de Igualdade este ano a Sara Vila a temos para todo e un pouco máis. Primeiro para o 25 de novembro, e no 8 de marzo aquí está outra vez Sara, que nunca di que non, a aportar coñecido e recoñecido seu activismo feminista. Para nós é moi importante ter un referente de unha muller xornalista como é Sara aquí ao fronte, non? Como estivo Ana o mércores pasado tamén Ana López. E dar grazas pois a dúas mulleres, bueno, a unha coñezo moi ben, porque traballo con ela moito en temas do Concello, que é Eva Mejuto, con esa A lavandeira de San Simón. Eu vou coller así o libro. Elizabeth, dame por favor o teu. Perfecto, penso que se ve ben así, sí, non, ben, sí. A lavandeira de San Simón. Bueno, non vou a decir moito máis, vou a decir que Eva despois fale del. Libres e vivas de Elizabeth. E máis 9 autoras. E máis autoras que Elizabeth. Elizabeth falábamos antes de empezar que é coautora en moitas compañeiras, incluso como María Xosé Porteiro. Bueno, non vou a dicir nada máis. O que pasa que non se ve ben. Sí, non, así, estou a tapalo. Bueno, despois se verá mellor. Vou a deixar a Sara, vou a dar grazas, vou a dicir que estou encantada con estes obradoiros, que xa me pasou o mércores 10, que este mércores 17, día de San Patricio, estou a ver que xa me vai encantar, porque xa estivemos falando antes, e que isto hai que repetilo moitas veces. Así que, grazas, Sara. Bueno, grazas polo convite, que eu veño encantada. Como decía yo estou segura de que isto vai ser como o salón da miña casa, porque a mí encantame escoitar o que van a dicir Eva Mejuto e Elizabeth Oliveira. Vou empezar presentándoas. Ao final de todo imos ter unha quenda de preguntas. Si queredes preguntar algo ou intervir ou facer algunha achega, só tendes que pedilo, pero sí que sería mellor que deixáramos de cara ao final para deixalas falar primeiro a elas e non entorpecernos moito con todo este tema digital, de pedir permiso, darvos paso e demais. Entón, Eva é xornalista e escritora, ten unha ampla traxectoria vencellada á literatura infantil e xuvenil. Escribiu libros como 22 segundos, que contaba a historia dun mozo trans, ou Memoria do silencio, que recuperaba a historia das irmás Touza, non? Un pouco esa... O papel tamén das mulleres, que é algo semellante que estás facendo. Sí, vai un pouco no mesmo proxecto literario, vital e ideolóxico, non meu? Sí. Vale, bueno, ves a falar da Lavandeira de San Simón, que é un libro editado por Xerais, con ilustracións de Bea Gregores.
Bueno, vainos falar del ahora mesmo. Presento a Elizabeth Oliveira tamén, que é profesora de francés, non? No Instituto Valle Inclán de Pontevedra. E ademais é poeta, ten publicado o libro Poesis e o libro Náufragas do mar e da terra, que tamén recollía poemas de historias de mulleres que moitas veces resultan invisibles para nós e por medios de comunicación, non? Mulleres migrantes que fuxen da fame, da pobreza, enfrontándose incluso a viaxes moi longas e a morte, non? Hoxe ven presentar Libres e Vivas, que é un libro editado por Galaxia, é unha obra colectiva de 10 autoras que reflicten e que lanzan un berro de liberdade, de mulleres que se queren libres, que tamén serve moi ben para coñecer como as mulleres vivimos o machismo e para entendelo, non? Porque para entender como funciona o machismo hai que contalo, hai que explicar os detalles que moitas veces nos pasan inadvertidos. Entón, doulles paso, non sei quen quere comezar, se queres empezas ti por orde de... Vale. Empeza contándonos un pouco sobre o teu libro. Bueno, pues miro para aí ou para aquí, para aí, non? Casi. Sí. Bueno, pues quería contar un poquinho, como comentou Sara antes, Memoria do Silencio, un libro no que eu traballei a memoria histórica e, sobre todo, rescatar a memoria das mulleres, porque na historia, nos libros de historia, as voces e os nomes das mulleres estiveron e siguen aínda, mesmo nos currículos escolares, absolutamente desaparecidos, non? Entón, para min, que levo traballando 20 anos no eido da literatura infantil e juvenil, de alguma maneira o libro e a lectura serven para moitas cousas, para entreternos, para divertirnos, pero tamén serven para coñecer o mundo e no caso dos libros, deste tipo de libros, a través da ficción tamén se pode contar os ocos que a historia oficial deixou, non? E un dos ocos principais na historia é a historia do cotiá das persoas, non? E eu neste libro quixeme centrar principalmente nas mulleres e nas crianzas que son as víctimas máis silenciadas e máis silenciosas, non? De todas as guerras, non? Foron víctimas, pero que ademais sin ningún poder de decisión. Entón, a Lavandeira de San Simón é para mí un proxecto moi especial porque conta unha historia familiar. E, ademais, como, bueno, Memoria do Silencio era achegar a historia das irmás Touza de Ribadavia, tres irmáns que axudaron a cruzar, a salvar a vida de máis de 500 persoas que fuxían do nazismo. Eu decidí facelo para o público adolescente porque creo que, ademais, no momento no que vivimos, é moi importante que a rapazada sexa consciente dos dereitos que gañamos, principalmente as mulleres, e do fácil, o sea, o difícil que foi conseguilos e o fácil que pode ser perdelos, non? Entón, eu establecía tamén a relación do nazismo coa actualidade, con mensaxes de partidos políticos, que creo que non hai nin que decir, que é moi evidente, non? E o rexurdir bueno, non rexurdir, pero si que agora están con altofalantes, non? Da extrema dereita. Entón, dicir, como estábamos antes, como estaban as mulleres antes, cando, digamos, esa ideoloxía era a imperante, non? O totalitarismo, o fascismo. E que a rapazada reflexione sobre como estamos agora e a alerta que hai que estar para que, precisamente, esa ideoloxía non nos roube os dereitos que tanto costou conseguir, tantas vidas costaron. Isto é un pouco unha continuación, pero quixen darlle como a reviravolta, non? Si traballaba memoria histórica para adolescentes, xa era unha cousa un tanto particular, e agora o que quixen foi traballala para os nenos e as nenas, para máis pequenos, non? Entón, creo que é moi importante contar a nosa historia, a historia familiar, para que, bueno, pues, a maior parte dos protagonistas desta historia morreron xa, pero tamén, de alguma maneira, que os rapaces e rapazas, cando vexan a illa de San Simón, pois non vexan só un espazo no que hai actividades lúdicas e xincanas, sino que foi un campo de concentración no que estiveron presos, pois, bueno, pois moita xente que simplemente tiña como único delito loitar pola liberdade, non? Si, probablemente, eu o que quero tamén é contar unha historia familiar. Aquí os protagonistas desta historia son dous nenos, un neno e unha nena. O neno é Xulio, que é o meu familiar e o pai da miña cuñada, que recrea unha anécdota que el contaba cando ia a visitar o seu pai que estaba preso en San Simón. Como ia coa súa nai,
E, bueno, digamos, o traumante que foi para ele esa experiencia, non? De chegar á illa, tiñan que ir desde Portonovo a Redondela no camión do peixe, botaban todo o día, despois tiñan que ir unha lancha a chegar ali para ver o seu pai a través dunhas rexas, 10 minutos, sin poder tocalo, sin poder bicalo, e bueno, pois a experiencia tan dura que foi, non? Ademais, hai algunhas anécdotas aquí no libro, hai algunha parte así bastante, bueno, bastante forte, non? Pois que se conta esa parte, non? A imposibilidade de tes a túa familia aí e non o podes ver, e despois hai unha parte que, bueno, que tamén conta, que a mí me interesa moito, que é o que contaba sempre Rafael, que é o pai de Julio, que estivo preso, unha escena na que se ve, pois, bueno, estaba preso porque formaba parte dun sindicato mariñeiro en Portonovo, entón prendérono e quitaronlle o barco, e só lle deixaron a bandeira. Eran tan pobres que non tiñan roupa para facer, non tiñan tela para facer a roupa, e a nai utilizou a tela da bandeira para facerlle roupa a eles. Entón Julio levaba sempre un pantalón vermello, e un día a Garda Civil mirou e pensou que era dunha bandeira comunista e foi-nos deter a casa. E tiveron que dicir non é da bandeira do barco, a bandeira de España, no que a irmá facíalle roupa coa parte amarela e o fillo ca tal. Entón, o policía dicía, vale, por esta libras, pero cuidado, mira nas cunetas porque aí pode estar calquera día o teu home. Entón, el contaba como a súa nai, cando ia no coche, ia mirando nas gabias por ver se estaba o seu home morto. Entón, bueno, pois... Quero dicir, unha experiencia como, bueno, o pai Rafael saiu da illa e contáballe a miña cuñada, non? E as miñas, para que lle dixera, non, contádelle as nenas, contádelle os vosos descendentes o que nos pasou, porque non se pode esquecer e non se pode repetir. Entón, pois, de alguna maneira, pois este libro o que busca é, bueno, coller un pouco o testemunho dese desexo de Rafael, que saiu da illa, realmente, saiu do presidio, refixo a súa vida, pero que sempre lle quedou esa historia, non? E, bueno, pois a min interesábame contar este libro tamén desde a perspectiva dos nenos e das nenas e contarlo tamén aos nenos, porque creo que, ademais, estas cousas parece que aos rapaces lle queremos ocultar, non? Ou non contarlle os aspectos, bueno, pois, por exemplo, eso das nosa historia, non? E creo que é importante. E hai outro personaxe que é a protagonista, por así decirlo, a coprotagonista, que é Teresa, que representa, bueno, é unha, que en realidad existiu tamén, é a bisaboa da editora de Xerais do libro, e, bueno, pois era filla dunha das, o que se chama as lavandeiras. En Redondela, principalmente en Cesantes, había unha serie de mulleres, había unha rede de axudas, entre os que estaba Ernestina Otero, e moitas mulleres anónimas, que se prestaron a lavar a roupa para os presos. En realidad é un acto de afecto, non? Porque en San Simón estaban amoreados, as pulgas e os piollos saltaban duns a outros nunhas condicións de dureza extrema, e o simple feito de que alguén lle levase unha empanada ou que lle levase unha roupa limpa era un acto que, bueno, pois que les agradecía moitísimo. Entón, nesa época, lavar a roupa era xogarse a vida de alguma maneira, era expoñerse, non? Entón, era un acto digamos, que pode parecer cotiao insignificante, pero que foi un acto revolucionario, non? Entón, aquí conto a historia da filla da lavandeira, que non entende por que a súa nai está lavando a roupa, por que están levando unha empanada para ali, dice, quería comela eu, bueno, hai unha cosa así. E a perspectiva de Julio, do neno, do Xulio protagonista, que di, eu por culpa disto estou pasando fame, estou pasando vergonza, non quero esta guerra, non? Entón, ves a perspectiva do neno e da nena, que se ven metidos nunha guerra que non queren, que non entenden nada, pero que eles son os principais, quero dicir, eles están sufrindo as consecuencias, non? Están os nenos por unha parte e están as nais que están sufrindo, pois bueno, pois o ter o home preso, o ter o home desaparecido, e un pouco esa relación. En realidad, o libro é unha viaxe, non? A viaxe que fan o neno e a nena un día a illa xuntos, e o que aí acontece. E entón, pois bueno, conto a historia familiar. E aproveitei as ilustracións de Bea Gregores, o que fan é contextualizar, non? Creo que lle dan un toque, bueno, contan outras historias, acompañan, enriquecen moita historia, pero quixen tamén que nas gardas foran, de alguma maneira, un álbum de fotos do contexto, non? Da illa de San Simón, das lavandeiras que iban a lavar o río, dos presos que ian á illa, das colas que se facían para comer, da situación, en realidade, porque cando falamos eso de campos de concentración, pensamos en Auschwitz e temos un aquí moi pertiño. E tamén nas gardas despois,
as fotos dos personaxes reais, non? Dos que se citan, porque isto non é unha ficción, quer dizer, un libro que está, quer dizer, é un libro que está ficcionado, pero que está basado nun contexto real. Entón, os protagonistas, as protagonistas principalmente, que formaron parte desta rede de axuda, pois merecen tamén que se lle coñeza, que se lle saiba o nome e que teñan tamén o protagonismo que a historia lles quitou e que, bueno, pois que grazas a esas redes de axuda conseguiuse, entre outras cousas, pois bueno, pois a liberdade de moita xente e bueno, polo menos mellorar a vida dos presos que estiveron en condicións lamentables, non? Entón, bueno, pois esta historia familiar que estivo moi calada tamén na miña familia moito tempo, pois isto foi unha especie de homenaxe que lle quixen facer a Xulio, que nunca volveu á illa de San Simón, quedoulle así esa cousa. Entón, bueno, pois vai aí esta homenaxe para el. Moi ben. Despois seguiremos falando deste tema. Vamos a deixar a Elizabeth que fale do seu relato e do libro e despois poñemos en común e que participe tamén a xente cara ao final. Bueno, como dixeches, este é un libro de 10 relatos libres e vivas de 10 mulleres de ámbitos moi distintos, moi diferentes, dende a narrativa, a maioría delas, como pode ser María Canosa, Anxo Sumai ou Berta Dávila, que tamén a categorizaría no eido da poesía, do teatro, como Carro Deguas ou Paula Carballeira, etc., da narración oral, como Charo Pita, e outra vez Paula Carballeira, da poesía, como a min, que é a primeira vez que me achego a narrativa deste xeito, da política, como María Xosé Porteiro, do ensaio, etc., non? De moitos ámbitos distintos. E son 10 relatos que, por eso mismo, só ten un punto en común, que é o título, Libres e Vivas. Cando nos chamou o director de Galaxia para nos propoñer este reto, digo por min, persoalmente, para min sí foi un reto, porque, como dixen, era a primeira vez que me encaraba a unha obra narrativa, pero, bueno, cando nos chamou só nos dixo o título e que ia haber, que íamos ser 10, sen saber, eu polo menos non sabía quen eran as outras 10, non? Era o título Libres e Vivas. Enseguida aceptei porque eu xa tiña realmente, aínda que non publicar aínda narrativa, xa tiña varias historias comenzadas ou en mente ou en proceso de, e o meu relato de feito era algo que xa estaba madurado de hai anos, chamase Lara, a protagonista, e o relato. Despois falarei del, pero agora quería facer así un pouco un resumo do que se pode atopar a lectora. Vai desde unha carta que unha muller se escribe, parece que ao principio a unha amiga, pero realmente despois daste conta que é a ela mesma no futuro e a resposta no futuro. 20 anos despois, ten a resposta a súa carta, non? Do 99 ao 19. Ese, por exemplo, a ver se non me engano, que tomei apuntes para saber quen escribiu o cal, este é o de Charopita, onde grallan os corvos, é o título dese relato. Anxo Sumai fálanos, o que decía antes, cada unha ten un estilo moi distinto, pero sobre todo o tema da violencia e do machismo foi tratado cada unha sen saber, como non sabíamos quen era, quizáis, pois cada un foi libre de escribir o que quixo sobre o tema. Entón, realmente, vemos todas as facetas, ou case todas, do machismo, desde unha equivocada idea do que é viril, e a violencia do macho alfa, entendemos todos o que quere decir eso, non? Entón, esa violencia que parece que ten que ser inherente a ser un home, que o que eu detecto no relato de Anxo Sumai, no Recanto de Erva Seca, de mulleres que xa desde pequenas ven que hai cousas como o deporte ou nadar que é para os homes, pero despois superan na idade adulta e toman como un reto e sobrelevan sen problema. Quero dicir que é algo que de fora
se nos prohíbe, pero que aquí o que imos atopar son mulleres valentes que non víctimas. É dicir, hagas un relato, tal vez todas toman en conta da súa vida, danlle a volta á súa vida e gañan o dereito a vivila e a ser libres, non? Charo Pita xa dixen que é un relato epistolar de 2 cartas con 20 anos de diferenza. A miña historia logo comento un pouco máis. Este Carrodeguas que ven do mundo do teatro fainos unha... A mí encantoume este relato, é unha muller que vai pasar a ITV, é dicir, vai a muller nun mundo totalmente de machos, bueno, xa non digo de homes, digo de machos. E entón, encántame como ela vai métese na cabeza da narradora, como ela mesma, a protagonista, ve perigos por todas partes, ve xuizos, ve que tal vez non debera ter posto aquela saia, que se non sei... Fálanos de gaiolas, e eu entendo o lelo que hai varias gaiolas, hai as que nos impón a sociedade e o machismo, porque a sociedade é todavía machista e patriarcal, é así. Pero logo está a gaiola ou as gaiolas que nos poñemos nós mesmas, incluso cando nos poñemos as gafas, porque ela fala das gafas, das lentes violetas que nos poñemos, como que isto, eu entendino así que isto unha feminista non debe facelo, non debe decirlo, non debe pensalo. Entón, está nese bucle... A culpa, sempre. Sí, exacto, a culpa. Está nun bucle a protagonista que quere loitar contra eses prexuizos, ao final son prexuizos. Bueno, monta aí unha historia moi... A mí encantoume. Despois, ese é Greta, o nome do relato e da protagonista. María Canosa fálanos da súa... Bueno, dunha progresión dunha nena que na súa infancia ten unha vida non para nada marcada polo sexismo, di que foi educada como se fosse un neno e tal, pero no mundo dos estudos, a protagonista é enxeñera de camiños, bueno, como a propia autora, de feito, e aí é onde vai atopar algo do que non se tiña dado conta porque estaba nunha burbulla, e así chamase a primeira parte do relato dela, chamase burbulla, despois universo, despois o abstracto, despois o ozono. Aí no universo da universidade, en realidade, é cando se atopa cos primeiros golpes, que os compañeiros dela, en vez de xulgar as chicas, as mulleres, as estudantes, polo seu saber ou polos seus coñecementos, xulganas polos corpos que teñen, nada máis, o contrario nunca se dá, claro. Entre eles non se xulgan polo corpo que teñen, senón pola forza que teñen ou polo intelecto que teñen. O relato dela chamase Ozono porque é oxígeno por 3, como algo que te protexe, que necesitas, pero que tamén se rompe. E que ela pouco a pouco vai vendo romper esa capa e dándose conta de que todo non era como ela viveu na infancia e tamén pasalle algo nunha saída que non lle teria pasado se non fose muller, que despois lle provocarán medos e outras consecuencias. María López Sandes traínos un relato que tamén é moi bonito, moi evocador, o título A pintora de aves, onde a ave evidentemente representa a liberdade, fala moito de gaiola e que outra vez volvemos a gaiola que falaba de Carrodeguas antes, e aquí, claro, o soño dela é ser ave que se libere da gaiola. Ela é maquilladora, ten que disimular no corpo dunha actriz ou unha traballadora da televisión, ten que disimular con maquillaxe os golpes. Entón está aquí a violencia física. Logo hai outras que van aparecendo, como no relato de María Xosé Porteiro, que novelas para Xulia, ela cada parte titulou con o título dunha novela precisamente
que é así como representativo, un resumo do que vai acontecendo. E esta historia, Xulia, a protagonista, é basicamente unha historia banal de moitas mulleres que encontran un novio, que casan, que son manipuladas, que son psicológicamente maltratadas, ás que se lles impide estudar, ter traballo, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, desas coñecemos un montón de historias, amoreas, infelizmente, pero que, a pesar de todo ela, as escondidas e tal, vaise labrando igualmente unha liberdade. De acordo, e o que eu antes comentei, que todas ao final, a pesar das dificultades, das violencias, etcétera, que sofren, vanse labrando un camiño e vanse liberando de verdade. Mercedes Queixas trae-nos un relato, You Make Me Feel, onde vai atoparse con alguén que leva tempo sen ver para darlle a despedida e para a esta quería ler a frase que pecha o seu relato, porque me pareceu dunha poesía e a min eso chámame, claro, sublime. Deítase co ese corpo nu, non? Na cama, esa última, ou unha das últimas noites desa muller, son dúas mulleres que se encontran, e dille así: nada me liberaría e pracería máis que abrazar de novo un corpo espido de muller antes de morrer. Para rematar, Paula Carballeira tráenos a historia verídica de Sherazade. É dicir, Sherazade é ese personaxe que traspasou fronteiras de séculos, bueno, de historia nas Mil e unha noites, ten unha protagonista de carne e oso, que era a esposa dun sultán, a ver se o digo ben, Saizurán, que no 789 en Bagdad era ela que mandaba. Escríbelle tamén unha carta ao seu fillo para que non esquezamos. Realmente esa carta é para que non esquezamos quen foi ela. Basicamente así están. Podo falar un poquinho de Lara, pero basicamente a historia de Lara é unha historia dunha nena marcada polo sexismo, o machismo, que se dá conta cedo que todo o que os irmáns, ela non ten irmáns, só ten irmáns, poden facer, ela non pode facer por un único motivo, que é o de non ter pirola, e punto, ningún máis. Despois de adolescente vai a vivir algunhas cousas tamén de violencia machista, que van a perseguir un tempo ata que ela consigue estabilizar e ten unha vida, entre aspas, normal, con un marido e dúas fillas, e parece que todo vai ben, ata que empeza a ter crises de ansiedade e pasará algo que vai provocar que ela pois reviva ese pasado e tome cartas no asunto e dé a volta tamén ela para liberarse e seguir viva e libre. E xa está, basicamente. A min hai algo que me chamou a atención do que contaches e do que tamén se pode relacionar un pouco coa historia de Eva, é que todo o tempo estamos reivindicando o feito de que temos que gañar o dereito a ser libres, non? Que traballamos por ser libres. Cando imos ser libres sen ter que traballar por iso, non? No teu caso, por exemplo, temos de memoria histórica, que é unha cuestión moi reivindicada tamén por sectores progresistas. Ás veces esquécese o papel das mulleres. De feito, cando falamos da historia con mayúsculas, non falamos de biografías de mulleres. Dunha lavandeira, dende logo, non falamos, non? Ni cando se fale da pandemia dentro dun século, non imos falar das mulleres que estaban limpando, se tal falemos dos doutores, ou tal, pero non das mulleres que soportan certos traballos con menos, non, máis precarios e así. O das que coidan, porque estabas a falar das lavandeiras, son as que coidan. É sororidade. Sororidade con homes tamén, non só con mulleres.
Ademais, os cuidados son o sostén, non? Da sociedade, finalmente, non? E, bueno, claro, eu falo dun contexto histórico moi concreto, non? No que hai unha parte de disidencia, non? O feito de lavar roupa era un acto puramente revolucionario, non? Pero hoxe en día, pois, bueno, finalmente os cuidados, quero dicir, tamén, bueno, ocupan un lugar moi importante e moi pouco valorado, non? Aquí non se valorou históricamente, non se reivindicou o papel destas mulleres, como tampouco se está valorando o papel de cuidados que facemos as mulleres que ocasionan o que contribúen a que haxa unha desigualdade no mundo laboral, a nivel de social, a nivel de ocio, completamente distinto, porque, bueno, recaen sobre nós, non? Entón, a mí este paralelismo do como era o mundo antes, como é agora, e, sobre todo, para ter a perspectiva de como queremos que sexa, non? Creo que hai un pouco o punto, non? Cando seremos? Pois non sei se seremos... Non sei, a mí se me deixa Sara un momento, quería decir que, bueno, que claro, que isto que estás a decir dos cuidados, que é unha cousa que levamos dicindo nesta campaña de 8 de marzo, non? Porque eu penso que somos conscientes, nos que estamos aquí, todos e todas as que nos están escoitando, que se algo se viu na pandemia é que nos maioritariamente estamos a cargo dos cuidados, dos menores, dos maiores, estamos a cargo deles, moitas de nós tivemos que compaxinar o confinamento con un teletraballo, en algúns casos moi duro, porque cada un sabe o seu posto de traballo, a dureza que tivo que implicar o confinamento e o teletraballo, non? Eu particularmente a veces coa miña filla e meu fillo gritando, sabes? O sea, entón, claro, bueno, eu non me queixo, eu teño que decir que na miña casa a corresponsabilidade temos clara, pero é verdad que noutras casas non era tan habitual ou non é tan habitual, e a min contábame pois xente moi cercana a min que realmente o teletraballo estaba producindo moito traballo extra porque estaban os nenos na casa e os cuidados maioritariamente correspóndenos a nós. Na represión, cando falamos de Galicia, nunca me gusta falar de guerra civil, porque en Galicia non houve guerra civil, houve represión franquista. Houve represión, sí. Eu, cando falo de memoria histórica, cando escoito falar de memoria histórica, sempre me poño fatal. Sempre, porque cada un sabe as súas rememoranzas. Intrahistorias, non? Sí, familiares. Penso que eso que fixeches, que entronca directamente tamén co libro de Elizabeth, eso que fixeches é manter algo que levan feito as nosas abuelas, porque se eu sei a historia da familia Laredo, que é a familia da miña abuela, da represión do seu pai, do detemento do máis dun ano dos seus irmáns escapados, que falábamos antes, precisamente porque a miña abuela seguiu esa línea materna da miña abuela, contarlo a miña nai e a miña nai a nós. Eu lle conto a miña filla, a meu fillo, e conto, xa foron a San Simón, e viñeron contando que había un pirata que lle contaba un conto, dixe, non, pero aparte San Simón, San Simón é algo máis. Sabes o que é San Simón? Pois mira, San Simón é un sitio onde estivo o abuelo da túa madrina, que é un autero de Redondela, familia de represaliados e represaliadas, e pasou isto. Entón, nos mantemos unha línea oral que mantiñan as aboas, as nais, que se manteñen moitas familias, moitas non polo medo intrínseco. E o papel da muller nesa represión franquista é un papel que agora empeza a estudarse, a decirse, a contarse, pero é verdad que foi un papel sempre moi silenciado, non? Porque os homes eran os que detían, os que estaban nos campos de concentración, os que estaban nos campos de traballo, os que se asesinaban, pero hai unhas mulleres que sufrían amenazas, violacións, cortes de pelo, insultos. Miña avoa contaba, non? Mentras estaban os seus irmáns escapados, como se lle insultaba, non? Polo simple feito gran pecado, e además digo así, pecado era ser socialista, non? Eso é moi importante, e ademais eso entronca directamente co libro de Elizabeth, ao mesmo parece, porque estabas falando de tantas violencias que sufrimos as mulleres, violencia física, pero violencia psíquica, violencia estructural da sociedade que é patriarcal, sen lugar a dúbidas, e que se ven todas as institucións, incluso, non, dunha maneira a veces flagrante. Onte vin Nevenka. Sí, eu estou na vendo. Pois onte vin Nevenka. É insostible, vendo Nevenka, eu vino. Bueno, non vou facer spoiler, porque a historia sábela. Sí, bueno, a se sabe, pero... Quero dicir, a min o que me doi quizás máis é iso que contabas dos insultos, seguramente non eran só de homes,
E a min sempre Non. me doi moitísimo máis canto a violencia. Sí, xa sei ao que te Eu refires sei que cando falas de Neventa agora. entendo que hai como o sistema é así de patriarcal, perdón, e de machista, é difícil que todas as mulleres vexan, porque o levan mamado pois desde o nacemento que é así. Entón é difícil que vexan esas violencias constantes, ese machismo constante, e por iso a min doime moitísimo máis. Eu penso que iso cambiou. Sí, Eu creo que sí, foi hai mira, 20 sí, anos. sí, a ver, temos todavía moito que facer, Deso, Sí. eso foi o Sí, pero, punto de partida, pero ten razón só en unha cousa. A ver, é verdad que queda moitísimo todavía, porque a veces veo cousa ao meu carón que, bueno, a min personalmente deixame, bueno, preocupada incluso ás veces. Pero é verdad que eu pasaron 20 anos e xa non teño nin eu mesma que, bueno, que son unha feminista convencida dende, non sei, non recordo dende cando, pero dende logo dende máis de 20 anos. Non teño nin sequera co tema, e dicían os meus compañeiros tamén, progresistas, feministas, tal, a miña non é a mesma perspectiva, porque non toda a sociedade, o que vivimos fai 20 anos, co que estamos a vir agora, que estamos vendo documental, estamos vindo, madre mía. Sí, escandalizámonos de cousas que antes probablemente non tanto, Que sí, que creerías que sí, que te escandalizaba, que sí, que decías que tal, pero o escándalo agora é maior a velo 20 anos despois. Por que? Porque a sociedade cambiou, porque ese Me Too foi fai 20 anos, pero que agora dis, carai, hai 20 anos... Hai pouco, hai 5 anos ainda non as críamos. Claro, efectivamente. Agora crémolas e despois veremos. E agora primeiro creote, pero hai 5 anos non era primeiro creote. Non, e que ademais eu creo que hai unha cuestión que cambiou moito, non? Que eu creo que o máis perverso que ten o patriarcado é cando nin siquiera somos conscientes de cando exerten a violencia sobre nós. Nun comentario, nun tal, e esa é a perversión, non? Cando nin siquiera somos conscientes de que estamos sendo agredidas ou ás veces somos agresoras, ollo, que iso tamén é certo, non estamos libres por ser mulleres, non estamos libres de ser machistas, nin de ser racistas, nin de ser... Son moitos anos, séculos, desfacerse de todo, identificarlo primeiro. Claro, todos os machismos é complicadísimo. Berta Dávila fala de piscina, ela conta... De que, perdón? Piscina. Piscina, era mulleres e piscinas, señoras e piscinas. Sí, vale. Parece unha historia inocua e tal, e en realidad o que está denunciando, bueno, mostrando, é que aqueles rapaces, mozos, que demostraban unha grande habilidade para nadar kilómetros e ela se sentía incapaz, pero tamén porque yo decían que era incapaz. Eso non... Ti estás lendo e hoxe eu dome conta, pero mellor hai 10 anos non me daría conta que iso era machismo. Efectivamente, está... É que un sistema, o patriarcado é un sistema perfecto. Por qué? Porque, claro, están séculos e séculos e séculos perpetuando que acaba normalizando e que nos vexamos, nós que somos as que estamos sufrindo, que vexemos como normais cousas que non o son. Entón é que son moitos, quero dicir, o poder está articulado porque todas as mensaxes que nos chegan polas películas, pola publicidade, pola vida... Todo está configurado para que pensemos dunha maneira determinada. Saírse deso é complicadísimo. E agora xa temos máis ferramentas para detectar. Porque, por exemplo, cando o de Prima Acoso, o Me Too e todo iso, empezas a pensar, joder, pois aquela vez que tal, pois agora estou recordando e aquel, ai, mira que me fixo, e entón empezas a ser consciente, non? E iso é durísimo, ser consciente de que ti estiveches aí ou ás veces participamos de alguma maneira ou non denunciamos. Claro, Eva, pero fíxate que eu penso que xa non é un problema solamente de ser consciente. Podes ser consciente de que te está ocurrindo eso, pero que entra dentro dunha normalidade que a xente ve como normalidade. Entón, a mí se me ocurre, ahora mesmo que estabas falando dunha íntima amiga mía, que é intimísima amiga mía, cando estudiamos a carreira de Dereito en Santiago, algo que lle ocorreu nun exame oral, non? É que realmente nos pareceu sangrante. Unha tontería ou non unha tontería? Claro, o problema é que é unha tontería. É que xa non vou ni a contar, non sei se estaré escrita escoitándome, pero seguro que xa sabes isto do que lle falo, non? Bueno, é unha chica moi guapa, que, bueno, estábamos falando, claro, de que tiñamos 20 e pico anos, iba, pois, con minifalda, tal...
E nun examen oral, pois digamos que case non se lle fixo preguntas dese examen oral. O levaba cos pelos así. O examen iba para suspender, porque sei, non ben. Aprobou o examen, non? Entón, todos sabíamos, éramos conscientes de por qué, todos sabíamos por qué, pero agora, co paso do tempo, penso que non éramos moi xoves, tiñamos 19, 20 anos, e non nos pareceu normal, pero non nos escandalizou tanto como nos debería haber escandalizado, non? Claro, porque non tiñamos detectados, non? E eu creo que tamén... Inda que fóramos conscientes, por eso digo que pode serlo, pero... Claro, o gardas aí porque todas as mensaxes que tes son tan poderosas, tan potentes que bloquean esa parte que diste, isto non é xusto. Entón eu creo que si algo se avanzou precisamente no noso autoconcepto. Como nos vemos e como nos estamos deconstruindo, porque non vale dicir son feminista. A ver, eu digo sempre, bueno, eu quero ser feminista e iso consiste en ir quitando todas as merdas que levas cargadas, todas esas mochilas, todos os prexuizos que nós tamén temos, para poder ver todo desde outra óptica, non? E a partir de aí cambiar actitudes, cambiar hábitos, nunha mesma, e despois, evidentemente, no teu entorno, na sociedade, no traballo, a todos os niveis, non? Entón, bueno, eu creo que sí que se está avanzando nese sentido. Evidentemente non é comparable, non, este contexto histórico coa actualidade, pero sí que, bueno, eu creo que é importante tamén que as novas xeracións, e creo que as mozas nese sentido, hai unha parte que non, pero eu creo que hai un despertar de conciencia feminista na mocidade. E nos mozos? Pois eu como profesora podo dicir... Isto fala ti, que sabes máis. Claro, é verdade que Eu vexo moito nas que hai un mozas, certo pero nos repunte de mozos certas actitudes un pouco machistas, non? Sorpréndeme moito ver que aínda hai moito traballo, pero moitísimo, que eu axa en todas as franxas de idade, ademais, bueno, eu do de 12 a 18 anos, e hai en todas as idades, incluso os máis pequenos que dis, bueno, este xa viviron outra época, que incluso os máis maiores, que levan 6 anos é moito, Claro. para cambiar mentalidades, sobre todo, sobre os dereitos trans ou sobre o feminismo, non? E aínda ois cada cousa. Pero que normal escoitalo porque, a ver, o sistema que os educa é machista. Entón, claro, aínda vai moi devagar. Os pais, modelos, as familias... Que cando falamos de feminismo falamos sempre das mulleres, que temos que pelexar moito, loitar moito. Vamos a ver. E os homes bueno, que? sí, claro. Porque nós temos que pelexar, rachar teitos de cristal e eles non teñen que renunciar tamén. Claro, e saber Porque poñerse tamén que aprender no espazo que lles corresponde. Bueno, a ver, eu creo que o que non entenderon os que non queren que vai adiante o feminismo, porque por sorte hai xente homes que si queren, porque tamén teñen que gañar. Eles tamén teñen cousas que gañar. Quer dizer, a virilidade, a violencia unida á virilidade, que hai que ser forte e tal, non todos os homes nin son así, nin lles gusta, nin o queren. Entón, o feminismo vai extraer a estes homes tamén a liberdade de ser como queren ser, de poñer saia se apetece, de pintar as uñas se lles apetece, de falar con a voz así se lles apetece, de non ter que ser sempre, de chorar, de coller a man ou abrazar os amigos, as amigas, que irán, sin reparo, sin ter Claro, hai unha educación medo. afectiva que está por facer que desde a primeira infancia, por iso digo que é normal. Eu o que me refería, por exemplo, que eu vi momentos, manifestacións de rapazas moi novas que o teño moi claro, non sei a porcentaxe que é, pero sí que hai unha militancia, unha consciencia, que eu lembro cando estaba no instituto hai 30 anos, 30 e pico, que non a tiñamos. O mellor estaba aí, pero esa forza, non? E ese sair, eu vou a moitos institutos, a min chámame para cousas para cousas LGTBI e tal, e ves que hai unha potencia, probablemente sexan poucas, pero están moi empoderadas. Sí. E están moi seguras do que queren, e veñen pegando moi forte, e eu creo que eso está moi ben. Elas son as que levan a mente aberta para todo, para o feminismo, elas sí que evolucionaron, eles aínda lles queda e van ter problemas para relacionarse, e digo en serio, eles os homes os novos, como non agarren o tren e non espabilen, sí que van ter problemas para relacionarse con esta xeración de chicas, porque elas non lle van pasar
o que as xeracións anteriores lles pasamos. Claro. Eu penso eso, ao mellor engánome, pero creo que non. E elas sí que son moito máis abertas en todos os temas, entenden as diferencias antes que a eles, non é que as toleren, sino que loitan pola igualdade de todas, Claro, de porque elas todos. son conscientes de que están nunha situación de inferioridade e entón, Exacto. claro, vivir nesa parte, as que estamos nesa parte, Sí. non digo minoría, pero sí, digamos, as outras, non? As que estamos Bueno, na parte... as víctimas, entre aspas, Claro, as non me gusta as que falar de temos que víctimas. loitar por. Claro, entón, nese sentido, si ti es consciente de que estás nese bando, es consciente, empezas a ver esas diferencias, non? E entón é cando as reclamas. Eles están nunha situación de privilexio e entón acomodados e, bueno, pois non teñen que facer ese esforzo, ese sobreesforzo, ese doble ou triple esforzo, a que guapa porque guapa, que non porque ton, a que dunha maneira ou doutra. Quero dicir, todos os condicionantes son para ter que facer doble e triple esforzo. Eles non. Entón, nese sentido, claro, eu creo que as rapaces están aproveitando esa situación de decir, e por que na miña casa o meu irmán non fai e eu teño que facer? Ou porque levo tal ou levo cual. Entón, están aproveitando esa situación de febleza precisamente para reivindicarse. Entón, eles, supoño que estarán máis acomodados nesa situación e que lles custará máis velo, non? Pero eu creo que no momento no que o vexan e reaccionen, efectivamente, non teñen que ceder privilexios, evidentemente, pero van gañar. Eu penso que en todo iso é moi importante o traballo. Eu penso como a vos, comparto completamente. Ademais, hai un par de semanas fixen unha reportaxe con rapazas de 20 anos que me sorprendeu gratamente o claro que o teñen, os conceptos que eu teño 10 anos máis que a elas, eu teño 30, e cando eu tiña 20 anos non falaba así. Non, recordo na universidade antes do documental, que non temos a mesma perspectiva de por 20 anos. En todo isto eu penso que hai un traballo moi importante das nosas nais, das nosas avoas, porque se eu penso así hoxe, se eu chego ao meu traballo e me parece inasumible cobrar menos que un compañeiro que fai o mesmo que a min, é porque a miña nai me permitiu porque a miña avoa traballou moitísimo para que a miña nai fose á universidade, para que ela tivese unha carreira, ser un modelo para min, ainda que non tivera unha carreira, ainda que traballase do que fose, pero unha muller traballadora que gañase os seus cartos, non? Con certa independencia, que me educase a min nesa mesma cultura, e que eu, a día de hoxe, diga, non, mira, que eu na universidade o 90% éramos mulleres, isto significa que merecemos o mesmo como mínimo, non? Entón, eu creo que hai que recoñecer tamén o traballo desas mulleres que veñen desa xeración da posguerra, que partiron o lombo a traballar para que hoxe nós e as mozas de 20 anos falen así, o teñan tan claro. Entón, a ver se os homes se poñen as pilas e empezan a traballar tamén para que os rapaces dentro de 20 anos... Os que temos nenos chicos tamén temos que poñer as pilas, non solamente as nenas e os nenos. Eu penso que é unha labor conxunta. O tema da masculinidade tóxica, rachar con todo iso, que é un dos retos máis importantes a día de hoxe, porque as mulleres temos super claro. Pero bueno, volvendo ao que decías ao principio, así como hai fantasmas que o teu libro hoxe nos pode traer, non? Hai fantasmas que hoxe nos poden volver a esas ou a algunha parecida, a que ti por ser dun partido ou por ser dunha orientación sexual ou por ser dunha procedencia, dunha etnia, xa sexas menos, aunque só sexa ser menos, vale? Ou un proscrito, pois temos que ter moito cuidado tamén cara ao feminismo, porque o feminismo tamén é ser o outro. Evidentemente. Quer decir, está o privilexiado home branco, forte e poderoso, vale? E despois está o resto. Home branco, europeo. Bueno, si es en España, español, claro. Heterosexual. Sí, esquecíame de cis-hetero e todo eso, evidentemente. Non, digo que, a ver, que hai un escalafón de privilexios que pois todo o afectan a demais é o que corre perigo se non estamos atentos e atentas, non? Non, entón por eso para min a hora de decidirme a escribir cunha certa militancia, non? Precisamente por eso escollín o público infantil e o público juvenil precisamente un pouco para iso, non? Porque hai cousas que nas aulas non se van a tocar porque os currículos escolares non as contemplan ou porque están os profes ata arriba que están centrados en ter que tocar unha serie de materias
que hai outras cousas que son importantísimas que non se tratan. Entón, eu creo que hai espazos, non? Hai xanelas abertas como pode ser os libros, as películas, as cancións, quero dicir, todo que educa ou de alguma maneira conforma o noso pensamento, a nosa maneira de ser, de entender o mundo. É un todo. É un todo. Bueno, a tele xa non a miran esta xeración, pero os youtubeiros, a casa, por suposto, sobre todo os máis pequenos, A casa, música. a música, Hai e a letras de chegar á cancións, música, a letra. Hai letras de cancións. As letras de cancións, todo eso, pero Bueno, as letras eso de non cancións, claro, letras de cancións, claro, a veces escandalizámonos, pero ti ponte a escoitar os boleros. Sí. Claro, Sí, pero era menos directo. No, pero digo que por o xeral, porque a nosa educación sentimental está marcada pola música. E eu empezo a escoitar as cancións que marcaron a miña maneira de entender o amor e as relacións. E empezas a mirar e claro, e empezas a mirar e todo. A letra de Polizo. Sin ti me muero, sin ti no puedo, me muero. Todo é me muero. O incluso te mato. Me muero, o te mato. Quero dicir, entón... Non só o reggaetón, é verdade. Claro, entón o reggaetón ten unha parte, pero a nosa educación... Eu non nombrei o reggaetón, dicen a música. E empezamos desde, vamos, desde a copla... Sí, bueno, sí, claro, copla, cuidado, que hai copla hasta rock dos 80, ata a música indie, casi se nos poñemos, non? Porque finalmente a música, igual que tal, reflicte como estamos no mundo, que pensamos. Entón, si o modelo de amor que temos, o modelo de relacionarnos, o modelo de estatus, o que... Eso é o que está, e ao final, claro, unha cousa perpetúa a outra, e unha pola outra, e outra pola unha, e isto é unha bola que non hai maneira de desfacer, non? Por iso, bueno, cada quen como pode, nos seus espazos de traballo, desde o xornal, desde a política, desde a literatura, desde as aulas, non? É un traballo que hai que facer continuo e constante porque as amenazas son tantas e moitas veces tan sutiles, non? Porque a violencia, cando é moi clara, pois o mellor se detecta, pero esa violencia pequena, perversa, do que non se nota e vai pim, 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 e que ao final acaba convencéndote, non? Entón, bueno, a literatura un pouco, para min serve, entre outras cousas, para iso, non? Para tomar conciencia do pasado, do presente e sobre todo, a mí o que me interesa é provocar a reflexión, non? Na rapazada que, bueno, a verdade é que está pasando unha época moi complicada, o mundo que lle deixamos tamén, en fin, non? O mundo que... Ten todo por arreglar. Sí, a verdade é que lle estamos deixando unha danza fantástica, incluso o propio hábitat. Claro, non? Se non chegaba ao resto, pois tamén... Entón, estamos lle poñendo moi complicado. Creo que a rapazada veces estigmatizamos, non? E que tal? Eu creo que non. Creo que están facendo un traballo e nos temos que sempre en positivo darlle azos, animalos e bueno, pois que tirar para adiante, porque evidentemente cambiar a sociedade, cambiar a mentalidade é algo que nos fai nunha xeración, nen dúas, nin en tres. Entón, bueno, pois agora mesmo está nas nosas mans, os que participamos nos distintos axentes, non? Por familia ou por lo que sexa, non? De que isto cambie, de que isto mude e de que unha sociedade sexa igual en realidade, quero dicir, realmente igual, non? Porque a igualdade existe en papéis, pero de facto non existe, non? Se existise non estaríamos aquí. Non, claro. Non habería unha consellería de igualdade. Ni 8M. Quedabas aí, xollo. Bueno, teño con promoción xa me sei. Por iso é importante todo ese poder transformador do feminismo, xa non só a nivel de igualdade, porque mencionábalo ti antes moi ben, o de home branco heterosexual europeo, non? Hai moitas formas moitas opresións que se solapan, non? Ti padeces por ser muller, pero padeces tamén por ser muller, por falar galego, por ser do rural, por ser unha muller pois do colectivo LGTBI, non? Por ser estranxeiro. Nisto o lema do Concello iba precisamente nese sentido, feminismo para cambiar o mundo, porque hai que cambiarlo absolutamente, prácticamente todo. Sí. De todas formas, eu tamén, cando o Servicio de Igualdade deume así varias variantes, a ver que nos parecía, estamos traballando sobre o lema, e que eu cando escoito a palabra feminismo, a min é que a verdade que a palabra feminismo gustame moitísimo. Ademais, fíxate, estabas falando do reportaxe que fixestes outro día
vin en redes comentarios debaixo dese reportaxe terroríficos, que o primeiro comentario que vin foi o da miña irmán absolutamente horrorizada, que xa puso un comentario en redes horrorizado sobre os comentarios que estaba a vir debaixo, e dixe, pero que a xente non sabe o que é o feminismo. Entón temos que todavía facer unha labor didáctica, pero peor eran mulleres facendo comentarios e dicía, pero eu son fan de ler os comentarios, eu tampouco pero son fan de lelos, porque realmente detectas... Sí, pero a veces eu non o fago, sabes por qué? Sobre todo en noticias que poda sair eu e tal, por saúde. Por saúde mental. Claro. A ver, eu, a verdade, cando empezan con insultos, algúns meten postos hasta algún mote, pero na miña casa levámoslo moi ben, rimos, sabes? Pero o meu peor enemigo que o meu marido que falle tanta gracia que despois me recorda, sabes? Pero esa vez, non sei por que vi os comentarios e dixen que o reportaxe, a verdad, Sara, pareceme tan bo, estaba de acordo contigo que as nenas as chicas que o tiñan tan claro, e por curiosidade vi os comentarios, depois había bastantes, foi unha noticia que tivo en redes moito movimento. E de verdade que quedei preocupadísima. Eu creo que temos que explicar, porque polo que estou vendo, leo comentarios deses e boto as mans á cabeza. Noticias de certos temas, e este tema... Sí, pero é igual, ti falas de feminismo e lees comentarios, eu leo comentarios en francés ou e tal, e sinceramente, ás veces penso que estamos moito máis adiantadas aquí, sinceramente, que en Francia, ao contrario do que se pode pensar. Eu creo que hai máis machismo e desigualdade en Francia que aquí. Non tenho os datos así, pero polo que palpa, os chistes estes sexistas ainda están en vigor. Bueno, aquí se dan moito tamén, pero en público, na tele, xa non digo entre cuñados. Eu non digo entre cuñados. Claro, entre cuñados, sí. Nunha cea de Nadal. E a min, de feito, bueno, pois dime, pero ti non tes sentido de humor. A ver, tío, se me estás contando unha parvada onde a muller é a que sai sempre perrendo, como me vou rir? Non me vou rir, porque non ten graza ninguna. E os comentarios eses danme que pensar que a xente ainda hai que explicar o que quere dicir feminismo. Porque ese é o tema, que había que explicar o que é feminismo. Que non existe, que é un termo inventado, porque que o saiba ningunha feminista ainda obrigou a ninguén a selo, meteu a ninguén nunha cámara de gas, pero bueno, eses termos que se crearon para fastidiar o movimento. Claro, para logo. Hai unha frase maravillosa. É para eso. Hai unha frase maravillosa que é para facer a ver se sei facer un cuadro de Petit Pois ali arriba do meu despacho no Concello. Yo non soy ni machista ni feminista. Ni machista ni feminista. Así con I me encanta. Eu pensei que era outra, que o holocausto feminazi consiste en homes planchando as súas propias camisas. Pero eu non sou ni machista ni feminista, e que cando alguén me dies en plan... Vou te dar unha lección e xa verás ti que eres unha extremista. Vou te contar a ti de que va o tema. O tema é que eu non son ni machista non feminista. Bueno, pois non sabe nin que é unha cousa e na outra. Eu creo que hai xente que ainda non sabe ni o que é. Claro que se dices eso non sabes o que é. Ni o feminismo. Es que se dices eso non sabes o que é o feminismo. Como digo igualdade, pois igualdade e feminismo. Pero justamente, como di tanta xente e vexo tantas barbaridades a montóns, pois habrá que, o mellor, explicar o que é primeiro. Quero dicir, a ver, quen quere saber, sabe. A cuestión é cando non queres, cando non te interesa, porque esta realidade significa perder privilexios. Entón, non é que haxa que explicarle. Quero dicir, está de sobra. Temos os recursos hoxe en día para saber de sobra que... Eu sinto que en moitos deses comentarios, e agora vou decir, sobre todo cando veñen de mulleres, porque a mí non me cabe na cabeza que unha muller cunha un mínimo de neurona non sexa feminista, é que non me cabe. Claro, non me cabe, non entendo. Pero é que volvemos ao de antes, é que non sabe o que é. Efectivamente, entón por iso eu creo que hai que empezar a facer didáctica de que é o feminismo e punto. Que non é que che vamos obrigar a poñer non sei... Merchi Renda. Merchi Renda quere falar, deixámola intervir. Debe falar porque a xente de igualdade do PIM sabe moito do que fala. Hola, Merchi. E como facemos? Hola.
Damoslle paso. Merchi, podes falar. Aí está. Pero non te escoitamos. Temos que lle darnos ao micro ou algo así. Ahora. Mesma hora? Sí, Ahora sí, vale, era o micro. Que estou aquí rabiosa por estar aí. Falar. Bueno, isto que dis, non se entendo o que é o feminismo. Non estou de acordo, non se quere entender. Claro, sí. Porque hasta o dicionario da RAE, que non é susceptible de ser ideolóxicamente afín, o explica bastante obxectivamente, pero non se quere entender. Moitísimos homes non o queren entender e moitas mulleres tampouco, porque prefieren estar do lado que perciben como gañador neste debate, creo eu, non? Que ao final é eso, poñerte do lado do poder, apoiar o grupo que ten o poder e que consideras que ao final é a que ten as de ganar. Entón, ti posicionaste co lado e que tradicionalmente foi o que gañou e o que está máis valorado. E tiña aquí un par de notas, querían reivindicar o rompedora que foi esa campaña de acoso do Concello de Pontevedra, que no ano 2016, porque recordemos que a MeToo, que, home, non hai comparación, pero a MeToo é de outubro de 2017. Un ano antes, o Concello de Pontevedra sacou unha liña dicindo cal foi o primeiro acoso do que temos conciencia. E moitísimas persoas, moitísimas mulleres, a priori hasta se ofendían de eso, non? Dicía, bueno, como se os homens foran os acosadores. A mí non me acosaron. Pero cando lías as experiencias das demais, decían, a min eso tamén me pasou, porque o que decía Eva, as violencias ás veces é que nin nós mismas recoñecemos as que sufrimos ou as que temos sufrido, que difícil é eso. E logo, bueno, estando aí a concelleira, e eu que me dedico a isto, a importancia das aboas, das nais, das profesoras, de todos eses exemplos, pero a importancia tamén de facer políticas públicas de igualdade, porque os exemplos e os modelos que cada quen teña na súa casa poden ser ten que haber unha política pública que marque a liña e que chegue a todo o mundo, sobre todo a quen máis o necesita. Por exemplo, decía antes, falou do que supuxa a represión da posguerra, pois xusto esas familias, eses nenos e nenas desas familias son quen máis necesita que nas escolas ou na tele ou nas series ou nos libros teñan eses referentes. Non vos lío máis, que necesitamos moitas referentes, como a vos, moitísimas gracias por escribir, por falar, por expoñervos no espacio público e por posicionarvos sempre do lado da xusticia, vamos. Veña, moitísimas gracias. Bueno, moitas grazas. Bueno, e o traballo que, bueno, a máis coñezo, a Merchi e a Rosa, o traballo que fan no CIN, non? Quero dicir, ese traballo diario que elas son as receptoras, non, de todo iso. Entón, que importante é ese labor de apoio, de consello, de loita, é brutal, non? Entón, bueno, o feito de crear estos espazos para que nos veñamos a falar bueno, eu a verdad que vou ter, bueno, mira, ves? Igual que outro. Temos a Rosa tamén que pediu a... Sí, non, pero antes de que fague, bueno, aproveitando que están aí Rosa, que vai falar, que supoño que Rosa Cera non só Rosa, Sí, Rosa, non? Rosa. E Merchi, que son a miña xenta, meu equipazo que teño no Servicio de Igualdade. Sí, a verdade é que o CIN é eu brutal. teño, tanto na Consellería de Promoción Económica, na de Turismo, na de Igualdade, unha sorte, teño uns equipazos que é imposible non facer as cousas ben así. É imposible. Eu solamente poño a cara para a foto, pero teño un equipazo detrás. Bueno, é verdade o que di Merche, non? Eu vou a rematar, é que non sabía que era tan tarde, non? Viña para 10 minutos, igual que o mércoles pasado, isto hai que repetirlo máis veces. Pero é moi importante o que dixo Merche, que tamén quedou aí na trastienda, non o dixen. É importante a familia, claro que é moi importante. É moi importante os colexios, os institutos, claro que son moi importantes, pero tampouco podedes facer todo. E a veces na casa, pois non hai feedback.
Entón, onde hai que botar o todo? Nas administracións, nesas políticas de igualdade que hai que facer de todas as administracións, e saber que hai un enemigo poderoso, que azuza. Sí, que está aí. E azuza é moi preto, Que antes estaban canaliños, pero agora están con altofalantes e con escanos no Congreso. E dándolle moito pulo moita xente, co cual hai que seguir traballando moito. Estou encantada con estes obradoiros. Mil grazas, Sara. Eva, e eu falamos mañá. Elizabeth, encantadísima. Así que estás no Valle, non? Non sabía eu que estabas no Valle. Pois miña filla vai no Valle. É casi como a súa nai de empoderada. Parece ben, fantástico. Rosa, temos aí a... Dámoslle paso entón a Rosa. Hola. Hola, Rosa. Hola, Rosa. Hola, ¿me oís? ¿Qué tal? Pues nada, yo simplemente para agradeceros de la tarde que nos estáis dando, ¿no? Muy interesante y bueno, qué ganas también como Merchi de estar ahí, ¿no? A ver si el próximo que podemos hacer lo podemos hacer en vivo y en directo, porque realmente es una pena, o sea que no, bueno, tenemos la suerte, ¿no? De poder estar en línea y participar, ¿no? De todo esto que vamos, que me pareció súper interesante y un poco una reflexión, si tal, de todo lo que habéis dicho, que comparto tanto, bueno, con todas, con Yoya, con Monse, con tal, o sea, con vosotras, las reflexiones que habéis hecho, ¿no? Y yo me quedaría un poco con, creo que lo dijo Eva al principio, con lo difícil que es conseguir derechos y lo fácil que se pueden perder, ¿no? Pues sí. Y en este momento yo creo que es algo que lo tenemos ahí, o sea, que de alguna manera estamos viendo amenazado pues todo lo que llevamos peleando tanto tiempo, ¿no? Y a mí un poco la lucha en el feminismo me recuerda, siempre lo digo, ¿no? El mito de Sísifo, de estar todo el día con ese peso y vas avanzando y de repente tienes que volver a empezar, ¿no? Y te das cuenta pues cuando ves esos comentarios en los periódicos de cosas que ya pensabas que estaban más que superadas y que realmente queda mucha gente, queda mucho por hacer, queda mucho, o sea, que es algo que no puedes parar de hacer, ¿no? Que estás todo el día pues trabajando en ese sentido. Y bueno, pues no os robo más tiempo porque igual hay gente que quiere también participar. Bueno, pero que importante que nos xuntemos e que falemos, verdad? Porque ás veces cada unha temos os nosos ámbitos de loita, por así decirlo, os individuais, pero se nos xuntamos vemos que coincidimos e que máis necesitamos ese intercambio, ese feedback entre nós, non? Que ás veces o noso traballo é duro e solitario, sobre todo o voso, non? O voso que estades continuamente, diariamente, vendo, bueno, pois cousas moi duras e bueno, pois crear os espazos de apoio, aínda que sexa eso, para reflexionar, para avanzar, para botar por fora, que ás veces tamén é necesario, non? Entón, yo ahora me siento menos sola que antes, quiero decir. Realmente sí se ha notado que hay un avance y que hay más gente que comparte. Yo hubo épocas, yo llevo en el CIN desde el año 2000, y hubo épocas en las que sí me sentí realmente sola, ¿no? De decir, es que no le importa a nadie. O sea, si solo me importa a mí, no hacemos nada. Como digo yo. Estabas en la época nevenca. Muy dura. Sí, por ejemplo, yo recuerdo yo había leído el libro que había, no me acuerdo cómo se llamaba. Juanjo Millás. Sí, escribió un libro. Yo lo leí. Y porque estaba, bueno, pues fue un suceso que nos conmocionó, ¿no? De alguna manera, sobre todo las que teníamos una sensibilidad pues especial. Yo recuerdo de estar hablando con gente de mi alrededor que no lo veían así, o sea, que eran de las que decían que era una oportunista, que se lo estaba montando, que, bueno, un poco que la ponían a ella como mentirosa y como una aprovechada, ¿no? Y entonces, yo después de leer el libro, a mí el libro me encantó, o sea, porque recogía muy claramente, ¿no? La situación que había vivido. Y se lo presté a una persona de mi entorno para ver si cambiaba de opinión. Y mi sorpresa fue que no solo no cambió de opinión, sino que se reafirmó en la misma, ¿no? Que tenía ya más claramente, dije yo.
no puede ser, ¿no? Dije yo, la realidad no existe. O sea, la realidad cada uno la percibe de una manera diferente. Y ella, pues no sé dónde se pudo reafirmar, pero se reafirmó en su postura, que era... Bueno, que non quere ver, non ve, evidentemente, claro, ¿no? Por eso mismo, ¿no? Y también nos reafirmamos por los prejuicios. Claro. Os Sí, prejuicios aí, no caso de Nevenka, son moi fortes, porque falamos dunha chavala nova, é moi guapa. É moi guapa. Entón, que se mete nun partido político, a política é, de por sí, un lugar de ascensión, é un lugar de trepas. É así. Entón, ela cargou pola parte da opinión pública con todos os prexuizos que temos de antemán sobre as chicas guapas e sobre a política e sobre o poder. Non se viu máis alén. Eu xa estaba en España cando correu aquilo. Eu lembrome, agora ao ver a serie, lembreime das miñas sensacións de hai 20 anos. Eu estaba alucinando coa reacción dos xornais, da televisión, dos telediarios e da xente. Eu naquele momento estaba convencida que ela tiña razón e que decía a verdade. E alucinaba coa reacción da xente, pero, sin embargo, podía entendela. Sí, pero, bueno, Nevenka foi hai 20 anos, pero la manada foi hai canto? Hai 5 ou 6, non? Hai 4. Sí, pero aí o movimento non foi tan, non? Sí, no. saímos en apoio. Claro. Sí, pero digo que a dúbida e a situación na situación no xulgado, a situación legal que tivo que pasar esta muller. O acoso. Quero dicir, entón hai certos paralelismos, pero afortunadamente as reaccións da sociedade non foi a mesma. Pero bueno, quen dubidaba, antes era porque era guapa e era nova, agora é porque si bebía ou si saía pola noite, quero dicir, o mellor estánse puindo os prexuizos, pero siguen aí condicionando a maneira en que vemos, interpretamos... Pero contestamos as mulleres, Sí. O sea, hai movilización na rúa, que toda aquela campaña Yo sí te creo, eu creo que é diferente, non? No, por eso digo... Lo que falábamos antes, que, bueno, polo menos identificámolo. Sí, e cada vez somos máis as que estamos en el lado correcto, como decía unha política que non vou dicir o nome, non? No lado correcto da historia, non? Eu creo que cada vez estamos máis deste bando das que, bueno, pues, desafortunadamente, e volvendo á memoria histórica, o papel das mulleres foi actuar e loitar en silencio, porque non tiñan acceso á vida pública. Entón, non deixaron non é que non loitaran, é que loitaban caladamente por detrás, non? As nais sempre, ui, mira isto, pero non lle digas ao teu pai. Oi, mira isto, pero que non. Pero esa resistencia estaba, non? Agora, afortunadamente, cada vez máis esa loita que sempre estivo está activa, pública, aberta e con altofalantes, non? Entón, bueno, avanzamos, evidentemente, non? Tamén agora reivindicamos que ese traballo xa non sexa escondidiño na cociña, que sexa de cara ao público e reclamamos xa con máis virulencia, polo menos en Europa, porque tamén as nosas antecesoras fixeron con que agora podamos falar. Claro. Entón, por iso tamén nunca podemos esquecer aquelas que fixeron por nós, non son a familia, sino... Non, evidentemente... para poder agora... Por eso digo, estar alertas, o que falábamos antes, estar alertas dos dereitos que temos, agradecelos grazas a quen os temos, e, sobre todo, cada época creo que tamén ten as súas loitas, non? E ten as súas circunstancias. A nosa ten o mellor, precisamente, temos dereitos que conquistar, que quedan pero sobre todo creo que temos que guardar os que temos, non? E asegurarnos de non perdelos. Cada época ten eso, pois as sufragistas tocoulles loitar polo voto, o noso está por votar correctamente a quen defenda os nosos ideais, non? Quero dicir, por unha participación na vida pública activa, non na política, pero na vida, non? Na sociedade. Entón, pois, bueno, é importante eso, ver que sae, que se abre, e as mensaxes do patriarcado antes eran máis evidentes, agora son máis sutís, pero o patriarcado se transforma para adáptase, non? Un animal adaptativo ao ambiente. Entón, probablemente cousas que antes eran como moi grotescas,
agora son máis políticamente correctas, pero aí siguen, non? Entón, pois, cada vez temos que poñer as nosas gafas violetas, teñen que ter son máis gordas, máis grandes, e temos que coller microscopio e telescopio para detectalas, porque cada vez son eso, máis perversas, pero siguen aí, non? Entón, Sí, empeza con non todos os homes, non hai violencia de xénero, senón violencia punto. Claro. Empeza por aí, por deturpar o que é unha realidade, e acabas por non poder ir traballar, Claro, non poder entón, ter unha conta no banco, non? Sí, por eso digo, entón cada En ese época... sentido son optimista. Bueno, Sí. é certo que hai ameazas, pero penso que o temos moi claro e que non hai... Bueno, espero que sexa así, vamos a tocar madeira, pero que non hai volta atrás. Pero bueno, eu vi as eleccións de Cataluña e quedei un pouco así impactada, esa da volta atrás. E as últimas nacionais non é para botar foguetes tampouco. É Eu certo, creo que... calra tamén vivimos unha burbulla, non? Que eu digo polas rapazas novas, Pero que é o teñen que moi di claro. Eva, que é tan sutil, a mensaxe non é tan descarada, non é unha basada na cara que contra que todos xa reaccionaríamos, homens e mulleres, non? Senón que é tan sutil esa de a violencia non é de xénero, é violencia, non hai, os homens non son violadores, os homens non son machistas. Home, claro, pero quen viola as mulleres son homes, quen pega nas mulleres ou as mata son homes, non quer dizer, en maioría, evidentemente. Entón, empezas por aí. Claro, por eso digo, por considerar, decir, hai unha cousa que a mí me chama moita atención, é considerar feminista ou feminista radical como un insulto. É dicir, que é feminista radical? Feminista radical significa que feminista de raíz, punto. Quer dicir, non é máis, non? Entón, é que non pode ser medio feminista. Claro, entón... A ver, que é eso de ser radical? Ou é feminista ou non o és. Claro, entón aí... Ou colles o que che apetece do menú. Claro, entón, si se sigue utilizando como sinónimo, como insulto, entón, bueno, é que quedan cousas. Evidentemente, hai unha parte da sociedade que avanzou moitísimo e que está berrando, pero despois creo que é innegable pois o que estamos a ver. Eso, pois nunha selección no que hai un partido político no que avanza dunha maneira brutal e que, bueno, pois que hai 10 anos eu nunca pensaría que isto podería pasar e está pasando. Eso pode pasar en calquer momento. Claro, sí. De crise. E xa o dixo Beauvoir e xa o dixo moita xente. En calquer momento de crise económica pode pasar o peor. Sí, pode pasar unha guerra mundial, pode pasar a perda de dereitos, e a pandemia está facilitando de alguma maneira, está posibilitando tamén que eses discursos teñan outros altofalantes. Eu cando estaba facendo Memoria do Silencio tiven que revisar moita documentación dos nazis e o Partido Nacional Socialista do ano 33. Eu vin algúns discursos e algunhas tal que digo, carai, pois non lle vexo tanta diferencia a estes discursos cos que estamos tendo a falar da patria e da bandeira, pero máis calados. Máis calados. Non agora con altofalantes e con escaños. E iso é un pouco a min o que, bueno... Porque estábamos os escaños tamén os tiñan. Que pasa que estaban algo máis disfrazados. Estaban valeiros. Estaba, sí, porque era políticamente correcta. Lo que pasa é que non había esa liberdade, non, de falar. Dice, ahora xa botaron a lingua para facer, xa non hai cancela. Sí, xa non hai pudor, non? Non, porque a partir do momento en que quen tes enfrente é deslegitimado porque comunista xa é un insulto. Claro. Parece que, igual que feminista xa é un insulto, comunista xa é un insulto, entón gaña poder o que está do outro lado. Que estamos nesa discusión de tweet, de frases así... Bueno, hai unha campaña detrás de marketing, a ver, quen a leva sabe o que fai. E aproveita o pozo de crise que hai, que é innegable, porque nun estado de benestar correcto non reiríamos deles. Sería unha payasada. Pero claro, a xente agárrase... As mensaxes son máis sutiles e, bueno, pois... Si no ano 33 en Alemanha era dunha maneira, pois, bueno, en España ou en Estados Unidos, a ver, que tivemos as eleccións de Estados Unidos hai pouco, o asalto ao Congreso, sabemos como as redes sociais están sendo utilizadas
políticamente para crear unha opinión e como se está, quero dicir... O medio cambiou, o medio da propaganda cambiou, pero, a ver, levamos máis de 10 anos en Europa, vendo como está crecendo a extrema dereita, vale? E xa goberna en varios países. Hungría, Polonia, é unha barbaridade o que está pasando en Polonia, etc. Hai 10 anos, porque xa cando pecharon os sirios, a guerra de Siria xa leva 10 anos, é dicir, xa levamos 10 anos onde en Europa a extrema derecha xa está tendo poder. Claro, a crise de 2008. A crise de 2008 provocou eso. Entón, agora, claro, temos que ser máis listos que a eles, as persoas, e non deixarnos levar por ideas de unidade, fraternidade alrededor de unha simple tea, que é unha bandeira. Unha bandeira, e punto. E nada máis. É unha idea de patriotismo equivocada. Porque patriotismo podía ser fraternidade e sororidade, pero non é. Sí, a bandeira tiña que ser a do feminismo. Pois sí. Que a que nos une a todas, ademais. Claro, evidentemente, que entón, pois iso. Bueno, definitivamente, hai cousas que avanzaron, hai cousas que quedan por facer, pero temos unha amenaza. Eu, polo menos, sí que asento aquí na Caluga. Aquí. Sí que, e entón, sinceramente, eu teño medo. E contra iso, berrar máis forte, non? Porque non sei se son moitos ou poucos, pero berran moito. E se lle está dando moito espacio, moita cancha. Nos medios, por exemplo, non? Se lles está permitindo ampliar o seu discurso e cando máis ampliado teñen o seu discurso, máis amplificado, máis xente os escoita, máis xente os segue. Entón, bueno, pois aí... Sí, os medios sempre ten un papel fundamental aí, as redes tamén, porque é outro medio, e sobre todo para os máis mozos e tal, pero os outros medios ten un papel fundamental de non limpar, de si mostras unha cousa, mostra a contraria ou incluso busca a verdade, por favor. É que xa, búscame a verdade, eu non necesito que me mostres o que berra un e o que berra o outro. Dime quen está dicindo a verdade e quen está mentindo. Punto. Sí, a verdade é un concepto relativo. Eso daría para hai datos que son e que non son. Sí, evidentemente. Hai datos que non me vale que mo conte fulanito. No, pero unha cousa que hai que fomentar é a capacidade crítica, a capacidade nosa, humana, de ter o libre pensamento e pensar, que o problema que temos nesta sociedade, que estamos facendo tantas cousas e estamos vendo tantas cousas que vemos todo a medios, non vemos nada e se nos esquece parar e reflexionar, non? E iso non hai nada mellor para certas mensaxes porque se coan no medio, non? Sí. Entón, pois viva a literatura para facer a reflexión parada, non? Sosegada e a que queda. E a que queda, non? E a que finalmente transforma a conciencia. Moi ben, pois eu creo que con isto podemos dar por rematada. Non sei se alguén máis, ninguén máis pediu a palabra. Bueno, para rematar, recuperar un pouco o que dicía Eva, de que é un placer ter estes espacios para coller folgos, non? De vez en cando, porque recuperando o que me dicía unha das rapazas desta reportaxe, era que ser muller é ser activista, é vivir pelexando en todos os ámbitos da túa vida, e é normal que nos cansemos, non? Que nos esgotemos. Entón, este tipo de encontro nos que nos entendemos unhas ás outras e compartimos un pouco todo iso, pois sirven para animarnos e para seguir, porque hai que seguir. Bueno, pois moitas grazas a ti. Gracias a vos por esta tarde e a todos os que estiveron seguíndonos. Sí, grazas, adeus. Adeus.